O BNG celebraba esta mañá na lonxa de Ribeira unha xuntanza de traballo en clave preelectoral para analizar os retos de futuro do sector pesqueiro e a importancia de ter presenza en Bruxelas de cara ás eleccións europeas do vindeiro 9 de xuño. Ter capacidade de voto e de veto en Europa é fundamental, polo que levarán no seu programa a declaración oficial de Galicia como zona altamente dependente da pesca. É clave que consigamos que Galiza sexa declarada oficialmente como zona altamente dependente da pesca, o que nos posibilitaría poder ter voz, poder ter voto e poder ter dereito de veto en todas as decisións comunitarias que se tomen e que afecten os intereses do noso sector pesqueiro. Ter dereito a de voz, ter dereito de voto e ter dereito de veto para defender os intereses da pesca galega. Ese debe ser un obxectivo de país e é algo polo que imos seguir traballando desde o BNG. Isto permitiría defender os intereses do sector fronte a decisións comunitarias que supuxeron un grave prexuízo para a flota galega, como o veto ao arrastre de fondo. Sobre todo con esa injusta decisión por parte da Comisión Europea da prohibición da pesca de fondo. Desas 87 zonas que afectaron e que nos din, ademais, hoxe nos confirman dende a lonxa de Ribeira que hai unha reducción das cargas, unha reducción dos beneficios e unha reducción do emprego. Nós, no Parlamento Europeo, defendemos que Galiza teña unha voz propia no Parlamento Europeo para defender a pesca, para defender o marisqueo, como así vimos facendo en toda a nosa presenza e como é fundamental. Nesta mesma liña demandan que as institucións europeas respeten as competencias exclusivas de Galicia en materia pesqueira para poder facer fronte a moitos dos problemas que arrastra a pesca artesanal e o marisqueo. Propoñen os nacionalistas unha serie de medidas que permitan recuperar a produtividade das rías en caída libre nos últimos anos. Ademais dun estudo científico e un plan de rexeneración destacan a necesidade de habilitar axudas directas para os produtores afectados, así como un seguro público de produción marisqueira. Apostan tamén dende o BNG pola promoción de hatcheries públicas ou mixtas, a elaboración dun protocolo de baleirado de encoros para evitar a baixada de salinidade da auga, así como o traspaso das competencias en materia de xestión do litoral a Galicia.